Máis de 300 persoas gozaron no campo do Veral dunha xornada de festa que deu sabor á troita do Valdomera fritida con xamón. A Federación de Asociacións de Veciños de Lugo organizou o encontro coa colaboración da Deputación e do Concello de Lugo. O deputado de Promoción Económica e Social acompañou a veciñanza da vintena de parroquias do Valdomiño que asistiu á terceira edición desta cita. Unha festa que, máis aló de pôr en valor os produtos locais, fortalece a convivencia e a identidade común, segundo destacou Pablo Rivera. O menú que os comensais degustaron de balde acompañou a troita con xamón de empanada e pan de antas de olla.